Que a denominación de orixe Rías Baixas non sabe de fronteiras é algo que hai tempo que deixou claro. Esta semana, cinco prescriptores canadienses visitaron a DO, cun percorrido que arrincou coa cata de 43 caldos de adegas adscritas. Esa actividad se encuadra dentro de unas pequeñas actividades que tenemos para desarrollar el mercado canadiense. Bueno, ya están bodegas lógicamente vendiendo en este mercado y bueno, pues la misión es desde hoy hasta regresan el jueves y para comenzar pues les hicimos una pequeña exposición de lo que era la denominación de origen Rías Baixas, etcétera, para continuar con una cata. Y ellos querían hacer una cata y los que nos pidieron es bodegas que exporten y que nos estén vendiendo en British Columbia. A delegación estivo formada por catro importadores e unha xornalista especializada en viños. Aínda que era a primeira vez que visitaban a denominación de orixe, todos coñecían os caldos, dos que destacaron a súa alta calidade. Su percepción, la verdad, muy positiva y con ganas de conocer y de adentrarse, bueno, pues lógicamente con más profundidad en lo que es la denominación de origen Rías Baixas. Ya los conocían, pero lógicamente aquí vienen para profundizar más, pues han catado una amplia variedad ya esta mañana y ahora pues vamos a visitar bodegas, vamos a visitar las tres subzonas de denominación de origen. Os prescriptores estiveron en Rías Baixas ata hoxe, un tempo que aproveitaron para visitar diferentes adegas localizadas nas subzonas do condado do Tea, o Rosal e o Salnés. Deste xeito puideron coñecer de primeira man o proceso de elaboración dos caldos de Rías Baixas e incluso presenciar os traballos de vendima. Pero lo importante es que se lleven una percepción general de lo que es, nuestras particularidades. Ahora aparte nos coincide fenomenal con la vendimia, con lo cual yo creo que es una oportunidad fantástica. Canadá é un mercado en alza para a DO. De feito, no último lustro as exportacións a este país víronse incrementadas nun 40%, pasando dos máis de 62.000 litros vendidos en 2012 aos 88.000 do ano pasado. Para la denominación de origen Rías Baixas es un mercado importante, ocupa el 11º puesto en el ranking mundial de las exportaciones. En el 2016 exportó unos 88.000 litros. Para tener de referencia, en el 2015 fueron 67.000 y en el 2014 63.000 litros, con lo cual yo creo que estamos teniendo una evolución positiva y además a mayores pues también se van incorporando más bodegas a este mercado, con lo cual ya no solo son cifras por volumen, también número de empresas que se incorporan, lo cual es muy positivo. Después tiene un precio medio alto, la media de medición está en 5,23, 5,25 y allí la media de exportación es 6,33, con lo cual pues también es muy positivo. A misión inversa que se celebrou esta semana estivo incluída no plan promocional desenvolvido dende o Consello Regulador da DO Rías Baixas. Entre as accións que se realizaron con anterioridade, atópase a visita da Master of Wine Bárbara Philip o pasado verán.